Que é para min o galego? Bueno, para empezar, para min non é o galego, é o gallego do Grove, que é o que eu falei desde pequeno. Bueno, perdón, o que eu falín desde pequeno, porque é como falábamos ali. Bueno, como falábamos en un canto, porque sabedes que daquela, pois sí, ti falabas galego pois, na escola, sobre todo no recreo, ou na casa, según pa qué, ou se ibas á tienda de Maruja a Faldrana a comprar, ou comprar ovos a de Mario, ou sardiñas a da Furela, entonces sí, era o galego. Pero se ibas ao médico, por exemplo, ou ibas a facer algún trámite administrativo, por daquela falabas en español, ¿no? Porque era como para as cousas importantes, ¿no? Pero para min o galego sobre todo isto, é a retranca. A retranca é, non existiría a retranca se non existira o galego. A mellor hai en outro idioma que se pode facer retranca, en español ou en outro idioma, pero tamén se pode facer cocido, sin chourizo, pero faltalle como a chispa, ¿no? E para min isto igual. Entón, que sería de nós sin a retranca, ¿no? De mí xa sería que non traballaría, porque eu traballo de retranca, vivo da retranca. Eu fui para Madrid fai moitos anos traballar de retranqueiro cando a volta a Galicia para min foi justamente voltar porque quería traballar en galego, quería facer cousas aquí e cada vez me trae máis aquí justamente facer cousas en galego e curiosamente ao voltar pois eu falo máis galego que antes, o sea, sobre todo na casa, pois sigo falando sí, cos amigos, para xogar, para os recreos, pero aparte ahora para os trámites administrativos, no? Cando ves, cando marchas, vou te coller Santiago, pois tamén é o galego, ou incluso para as cousas dos médicos, porque ahora se pregunto ao meu pai que tal anda, pois tamén mo di en galego, pois ando jodido, fun ao médico outro día, parece que non sei que, e sobre todo para calquer cousa que sea para o cariño, para as cousas de decir bonitas, para as cousas, para os sentimentos, para as cousas que crean os vínculos de verdad, para falar con meus sobrinhos e sobre todo para seguir coa retranca, para cenar cos amigos, coa xente, coa familia, despois para a sobremesa, aí ten que estar o galego, ten que estar a retranca. E aí, despois de tanto tempo de ida e da volta, dime conta que para min o galego foi e sigue sendo a lingua das cousas importantes, das importantes de verdade.